No, pero no sé qué se ve, va diciendo. ¿Se ve o no? Con la sombra y tal. Cuando prueba alguien con un móvil, ¿cómo se ve? Sí. Y metimos con música desacabada, ¿no? No, yo creo que está bien. A ver, lo que no sé es si lo quieres acercar más. Ahí ya no lo sé. Bueno, ahí estamos yo. Podemos quitar el audio a esto. No, esto también es parte del directo. ¿Qué pasa? Vamos a quitarle el audio un momentito.
Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Si pudiera pagar las vidas que maté, si pudiera quemar las almas que usé, no dudaría en volver a reír. Si pudiera cerrar los campos que avancé, si pudiera devolver la paz que quité, no dudaría en reír. Si pudiera olvidar el diablo que perdí, si pudiera borrar apartado de mí, no dudaría en volver a reír. Cometeré la alegría, escaparte la experiencia, las carencias. Cometeré la alegría, escaparte la experiencia. Lay you on me, the light needs very low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let it go. Only know feeling high when you feel low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Amici colorati.
tardes a todos e a todas. Benvidos á cerimonia de graduación da promoción 2019-2020. Grazas por estar hoxe con nós compartindo esta tarde. Esperamos pasar con todos vós un rato máis que agradable. Este acto de graduación vai ser algo diferente ao que teñamos previsto debido ás directrices que é necesario seguir para garantir a seguridade de todos. Precisamente queremos enviar desde aquí un saúdo a todos aqueles que por estes motivos de seguridade non poden asistir e que nos están a seguir desde a canle de YouTube do centro. E tamén queremos dar un agradecemento especial á Asociación San Cambio de Cances por prestarnos todo o sistema de son que estamos a entregar hoxe. Moitas grazas. Sen máis, comezamos este acto co discurso por parte de dirección, que este ano fará a xefa de estudos, Bea González. Hola, boas tardes a todos e a todas. Vadesme permitir que me quite a máscara porque xa teño bastante calor cos nervios como para, encima, facer o discurso coa máscara. A vou a deixar por aí. Ben, o ano pasado este discurso colleume de improvisto e puxeronme aquí no estrado en cuestión de 5 minutos. Nesta ocasión, deronme tempo a facer elaborado discurso. E non sei xa que é o mellor, porque non sei se estaba máis nervosa o ano pasado ou este. Non o teño claro, pero alá vou. Boas tardes, benvidas e benvidos todos, nais e pais, profesorado e alumnado de segundo de bacharelato. É para todos unha delicia poder celebrar por fin esta cerimonia tan emotiva que fora adiada por mor da pandemia. Este curso tan diferente foi para todos unha lección de vida que puxo a proba a nosa fortaleza emocional e a nosa capacidade de adaptación e superación. Nunhas circunstancias extraordinariamente adversas, fomos quen de sacar adiante este curso. Parabéns, parabéns a todos. Ao profesorado que deu o mellor de sí, traballou coa máxima profesionalidade e sen descanso para garantir a calidade educativa. Ao alumnado, do cal sentímonos moi orgullosos todos. Un alumnado responsable e comprometido que respondeu con moita madurez en momentos tan difíciles. Traballastes arreo para superar este curso con excelente rendemento. E non quero deixar pasar a ocasión para felicitarvos aos alumnos, ao alumnado, pola vosa educación, o voso saber estar. Ali onde vamos, comportámonos. Na Sabao recibimos a felicitación expresa do profesorado que ali estaba pola vosa exquisita educación e comportamento. Estou convencida de que teño diante de mí mulleres e homes cunha sólida formación, capaces de afrontar a nova etapa que se lles presenta por diante. E como non, parabéns ás nais e os pais que estiveron en todo momento apoiando as súas fillas e os seus fillos e que de seguro tiveron que aturar momentos difíciles, complicados e aínda así seguir adiante, porque era moi necesario. A todos, a todas, grazas, moitas grazas. Traballamos todos como que somos un equipo ben engrasado, cun obxectivo claro, alumnado, profesorado e alumnado. Con un obxectivo claro, comunidade de acción. E vencimos, conseguimos terminar este curso con calidade. Non me cabe a menor dúbida de que tanto esforzo vai ser reflectido nos resultados que todos esperamos. Por certo, que levamos todo o día mirando a ver se saen os resultados. Eu xa non sei quen está máis nervioso. Saíron? Non. Bueno. As 8. Bueno, esto ya... Para rematar, decirvos
que vos sodes os máis dignos representantes do ensino público e o verdadeiro futuro da nosa sociedade. Grazas a todos por vir. Agora a posta de bandos do grupo de segundo bacharelato A. A profesora que moi amablemente estuvo a encargar disto é Xaila Guillín, en sustitución da titora do grupo, María Sánchez, que non pode estar aquí. Pero como quería compartir con nós este día de algún xeito, deixounos unha mensaxe habitual que imos ver ahora de seguido. Boa tarde a todos, pais, nais, equipo directivo, comunidade educativa, miña querida promoción 2014-2020. Nun dos mellores e inolvidables momentos da vosa vida, como este, non podía máis que estar o voso carón. Sinto que non sexa de xeito presencial, pero aquí estou, con todos vos. Neste momento estamos a celebrar o premio, o voso esforzo, o voso estudo, a vosa dedicación, o voso traballo, que non sería posible sen o apoio fundamental das vosas familias e de todos os membros da comunidade educativa. Sobre todo, nun curso vivido de xeito tan atípico. Lembrade que aquí non remata todo, senón que agora comeza unha nova etapa, onde debedes pôr en práctica todo o aprendido durante este tempo. Este camiño que hoxe comezades cara a esta nova etapa, moitas veces vai estar composto por obstáculos e dificultades, pero tedes que ir superando mentres construídes o voso propio camiño. Porque, como decía o gran Antonio Machado, caminante non hai camino, se hace camino al andar. Por iso, non teñades medo a equivocarvos, ni tampouco o fracaso, ni tampouco a tomar as vosas propias decisións. Tomadevos o voso tempo para reflexionar e pensade sempre no aprendido. Moitos de vos formastedes parte do equipo de mediación deste centro, como alumnos axudantes, outros como alumnos mediadores, e isto, crédeme, vai vos axudar a reflexionar para tomar sempre a mellor decisión, para empatizar coas novas persoas que atoparedes neste novo camiño. En definitiva, a posta en práctica de todo o transmitido dende o Departamento de Mediación deste centro durante todo este tempo. Hoxe estamos aquí celebrando que vos agarda a vida aí fora, que vos espera para iniciar o voso propio camiño. E lembrade sempre que a mellor recompensa a todo o voso traballo ou esforzo sodes vos mesmos. E, ademais, este mundo necesita xente como a vos. Miña querida promoción 2014-2020, quero desexarvos todo o mellor na vosa nova vida. E lembrade que aquí sempre ides ter as portas abertas. Agora, queridos, queridas, saíde aí fora e comezade a construir a vosa propia historia. Parabéns aos graduados, as graduadas, unha aperta enorme para todos e moitas grazas. Daniela Grelo Camaño. Ah, no, ahora es cuando no te dan las manos ahora.
Playing everybody with a love song. Tamén os equipos de dinamización lingüística, biblioteca, lingua galega e lingua castelá van nos ir agasallando con detalle polo traballo que todos fixemos durante o confinamento e que nos irán entregando durante a posta de bandas. Alba Andrade, Antelo. ¿Cómo me caeré yo por decirlo? Pero así. Lorena Balsa Pose. María Blanco Baña. Nuria Cancela García. No quiero robarte el corazón. No quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Masaganera Marese. Tenemos a Ana Ferreira. David Castro Kelly. Leo
Cotelo Suárez. Diego de la Iglesia Cruz. Lucía García Fernández. Tomás Garrido Suárez. Pablo Iglesias González. Murialista Varela. Irene Loureiro Álvarez. Gabriel Malpica Gómez. Laura Muñiz Álvarez.
combo. Iván Pereira Álvarez. Sebastián Pérez Reyán. Silvia Rial Agra. Marta Sánchez Loureiro. Laura Varela Mata. Manuel Varela Rama. Alba Vecino Antelo.
E agora, por favor, que suban as representantes do grupo de segundo de bacharelato A para dar o seu discurso de agradecemento. Sí. Gracias. Bueno, boas tardes a todos. Acá Chula representando o segundo A. E antes de empezar, queremos aclarar que hemos dicir algunhas bromas que entenderán os rapaces e que non haberá despois posta de preguntas porque a mellor non son de agrado de alguén. Bueno, pero nada grave. Bueno, antes de nada, gustaríame que observasedes os guapos que estamos. A ver, que vos tamén estades moi ben, parece que estamos nos aquí. Pues bueno. Decir que pasamos por moitos momentos aguantándonos uns aos outros sen matarnos. Quédase corto decir isto, ainda que aquí seguimos todos. Temos que recordar dende que empezamos esta aventura catastrófica, por non dicir outra cousa, os cambios de clase, que si peleas, que si berridos, cantar, bailar, o pavo en general, va. Sí, e tamén lle damos gracias ao COVID-19 porque sin el moitos daqui non estaríamos aquí, graduándonos con todo ese... Levaremos con nós a moitos profesores, algún con máis cariño que outros, mas bueno, en todos os lados. Vale, justo de cada un. Recordaremos entrar na clase e ver aí os nidiños dos paxariños, nada máis entrar. Esperemos que agora mesmo non vos estedes aburrindo e non estedes na inopia como a Javi cando casi perdemos na BAU. Pero máis importante non son as lágrimas que botamos por separarnos, senón porque non puidamos ir a Mallorca. Que dentro do malo creo que a mellor ainda foi un alivio porque sabías como chegaría. Pero que conste que nos queremos moito, só lo que a ver, a festa é festa. Eses míticos viernes na estrella, nos que algúns triunfaban e outros iban de tranquis, entre comillas, porque eso non va a acabar ben, todos o sabemos. Pero bueno, que sempre sigue por quedar ben. Sabemos que moitos non nos soportamos, que tivemos os nosos juicios rafes, pero hai que admitir que nos gusta discutir e hai que aguantar que a vida é dura. É dura. Bueno. Queremos rematar este fantástico discurso, que ben sabemos que o pasastes ben, dándolles gracias a Leti por todos os esforzos postos en nós neste manicomio, polas bromas que nos faz as videoconferencias e, por suposto, os batiles e cachondeos. E que non falten as grazas á nosa titora, que con diferencia sempre estivo preocupándose por nós, axudándonos e consellándonos. Tamén mo las damos a todos vós, xa que no fondo foron 2 anos cheos de risa, pero sobre todo as nosas chulas por facéndolo máis ou menos por estar sempre aí. Con isto rematamos o noso discurso, espero que non fose moi engorroso e lle diades os cantos aplausos que non costa nada e quedades ben. Moitas gracias. Agora seguimos co grupo de segundo de bacharelato B. Neste caso, non fai falla a mensaxe virtual, porque xa temos a titora presente de Vino Orón. Eu suplímos facer pasar un buen rato de ter que falar, así que non te preocupes, Divina.
Boas tardes, unha vez máis. Supoño que estarei descansado xa de escoitalo hoxe. Estamos aquí reunidos despois de tantos anos xuntos saturándonos para celebrar o fin dunha etapa tan importante. Sabemos que non é nas mellores condicións e non é o que todos agardábamos, nin tiñamos planeado, pero con moitos esforzos conseguimos estar aquí hoxe. Levamos máis de 3 anos sendo os de ciencias, pero moitos máis sendo unha pequena familia. E a verdade, aínda que fomos deixando a xente polo camiño e outra traicionounos cambiando as sociales, só decir que non podemos estar máis agradecidas de tervos como parte do noso día a día. Entre nós creamos un vínculo que vai máis alá do compañeirismo, máis alá da amizade. Por esas mil historias e anécdotas xuntos, vervos a cara desovados todos os días ao entrar na clase, incluso almorzar nesta por chegar tarde. Non vamos a decir nomes, non por faltar, senón porque son moitos. Por quedarnos dormidos as primeiras horas ou encerrados nas clases de CTMA, polas excursións xuntos, ou por outras que pagamos e ao final non acabamos indo. Estamos aquí para agradecérvelo. Poderíamos seguir nombrando miles de anécdotas máis, pero o tempo acábase e a festa chégase. Foron anos duros de estudo, de dramas, pero sobre todo de moitas risas. Incluso sobrevivimos a unha pandemia mundial, que non lo iba a decir. Sebastián Pérez Rayán pode salir a fora o antes posible e que está o seu coche, está a levar ahora mismo a grúa, que non pase como a última vez, grazas. Vale, ahora deixando un pouco a nosa parte en serio. Entristece-nos saber que estes 6 anos deron o seu fin. Que non imos volver a levantarnos un lunes pola mañán pensando que vai ser un día horrible e rematalo dándonos un ataque de risa escoitando a F cantar "Yo soy minero" na clase de galego. Que non imos volver a entrar na aula, a enterarnos de que non ven o profesor e poñernos a bailar. Que non volveremos gozar de chegar aos venres a última hora organizando a festa de pola noite. E, por suposto, outras moitas trastadas diarias que nos foron unindo co tempo. Pero, bueno, dentro do malo, a parte positiva é que non vamos ter que aturar máis o cheiro a humanidade da clase ao subir de gimnasia. Sabemos que somos de facer as cousas a última hora, este discurso entre elas, pero tamén sabemos ser constantes, e agora máis que nunca é necesario poñelo en práctica. Algo ainda aprendemos cos pedazos profesores que nos gastamos, polo que queda na nosa man falarnos, quedar e manter o contacto, porque sabemos que a relación que creamos entre nós é algo que non se volverá a repetir, é algo que xa é un pedaciño noso. Xa por último, non queremos cansarvos máis, queremos dar un especial agradecemento a Divina, que estuvo ao noso lado durante todo este curso. Grazas por apoiarnos en todo, por facilitarnos ao máximo as cousas, por axudarnos sempre que necesitábamos e por toda a dedicación que mostraches, por e para nós, algo do que nunca esqueceremos. Ademais, tamén agradecer a todos os profesores presentes e presentes, polas mesmas razóns, porque aínda que ela é a nosa tutora actual, todos vós fixastes destes anos algo increíble que recordaremos para sempre. E con isto tamén destacar de maneira un pouco máis persoal clases como as de oratoria, cultura científica, anatomía, filosofía, música ou CTMA entre elas, que se nomeamos non chegaremos a rematar, xa que a pesar de que se lles adoita dar moita menos relevancia, fixeron que nos coñecésemos máis entre nós e que o déramos todo a través de iniciativas en grupo coas que aprendemos e o pasamos ben. En resumo, grazas a todos os profesores pola enorme paciencia que tivestes con nós e polo gran traballo que fixestes. Aínda que o confinamento, dentro do malo, tamén axudou, non nos vamos a engañar. Estaredes sempre con nós. Agora damos paso á entrega de bandas da nosa clase e despois a nosa maravillosa madriña Leticia. Así que antes de que se poña a parlotear despois, recomendamos vos saquetes uns paquetes de pañuelos ou un paraguas, porque non nos facemos cargo dos estragos dos traxes dos que va a esperar durante o discurso. Juan Abelenda Payas. En aquel momento se desvaneció.
Brea Botana Gerpe. Aida Duarte Recarey. Pensé que se estaba haciendo un culpa, ¿viste? O algo así. Elena Farilla Rodríguez. David Fernández Calvelo. Gabriel Freire Bouza. Daniel Gente Longueira. Mejor camina de frente. Saray Gente Rodríguez. Aunque tomando medidas. David Lisa Pacal. Samuel Lorenzo Varela. Marta Méndez Casas.
dispensada para casa. Lucía Rodríguez Pose. Nerea Vila Vilanova. Bueno, pasamos agora ao discurso da nosa madriña, de Leti, a que lle agradecemos moitísimo o traballo de preparación desta ceremonia nestas circunstancias tan especiais. Grazas, Leticia, polo teu entusiasmo e a túa implicación e por estar sempre tan pendente e tan preocupada por nós. És unha madriña excepcional. Un forte aplauso para ela, que sabemos que estará moi nerviosa. Voy a quitar esto, ¿vale? Si no os importa. Boas tardes a todas e todos. Antes de comezar co meu discurso, quero pedir disculpas ao alumnado. Sei que esta non é a vosa redacción soñada, que vos gustaría compartila coas vosas amizades, familiares e profesorado, así como coa súa posterior cea e festa. Sinto porque vos tocou vivir esta pandemia que frustrou moitas cousas do vosso último ano. Pero desde o centro tentamos darvos o mellor co pouco que podíamos. E todo o equipo directivo fixo un gran esforzo dentro das súas posibilidades. Esperemos que vocedes se ven non igualmente, polo menos parecido. Non podo, por tanto, non comezar este discurso sen facer referencia ao ano que nos tocou vivir. A este ano tan fantástico que nos permitiu vivir un momento histórico. Estou, por suposto, a falar das pelexas polo papel higiénico nos supermercados e tamén do COVID, que nos deixou na casa durante unha morea de días, tantos que perdemos a conta. Penso nos vosos pais e sinto pena. Ter que aturar a un adolescente metido na casa sen poder sair durante tantos días tivo que ser duro. Eles sí que teñen o ceo gañado. Non podemos quitar tampouco o mérito ao profesorado que se preocupou por vos e que da noite a mañá conseguiu preparar material e recursos para intentar continuar coa vosa formación, mellor ou peor, iso non vos lo discuto. Lóxicamente, tamén, por suposto, a vos, que tivestes que aturar as taras tecnolóxicas de algún membro do profesorado, PDF arriba, PDF abaixo, traballar recluídos na casa con incerteza desta situación. A acción vai por vos, porque o merecedes. E como a mí sempre me gusta mirar o lado positivo das cousas, algunha cousa boa sacamos e sacastes listo. Aprendestes a importancia da familia e dos amigos. E tamén vos decatastes de que, aínda que as tecnoloxías nos achegan, é moito mellor un bico, unha aperta, estar cara a cara coa xente que apreciades. É preferible ter unha casa con xardín que un piso en Carballo, por moi cerca da estrela que estea. Perdón,
Me perdí. Deixar os libros no instituto porque isto era para curto non foi moi inteligente. Xogar durante toda a noite a consola ou chatear e despois ter clase durante toda a mañá non é a mellor das ideas. E compartir horas de videochamadas en tempo de cuarentena, aínda que non é o mesmo, tamén pode ser sumamente divertido. E, sobre todo, destemos conta de que, a pesar de estar encerrados, as vosas amizades seguiron aí. Porque os reencontros despois do confinamento foron do mellor. E pudistes comprobar que, a pesar do tempo, cando os vistes de novo, foi como se este tempo non pasase. E iso é unha das mellores experiencias que podedes vivir. Ser conscientes de que os amigos de verdade estarán sempre a pesar do tempo, das circunstancias e da distancia. Así que algunha cousa boa trouxo, non? Bueno, tamén a inflada de notas nalgúna das materias, os aprobados, pero diso non imos falar. Dito isto, queremos contar como foi para min isto de ser madriña. Todo comezou un día de decembro, no que algunhas alumnas me preguntaron se lles podería ayudar a facer a montaxe da graduación. O que pode ser traducir, Leti, faznos o vídeo e nós non facemos nada. De feito, esa foi a miña resposta. E mira que listo, es que queredes que o faga eu. Despois, unha delas dixo, pero que sí que estaría ben é que foses a nosa madriña. Eu a mirei en modo, que sexa que? Explicáronme e recordo que pensei, ostras, mola, co cariño que lle teño eu a moitos deles, estaría guai. Pero aí quedou a cousa. Tempo despois, en xaneiro, os meus nenos de tics, porque sabedes, eles cando saen a noite das ceas polo American, consideran que todo está cheo de nenos, pero eles xa non o son. Como, por exemplo, me dixo un diario, verdade? Total, que a volta das vacacións dixéronme, temos que dicirche unha cousa moi importante. E depois de facer os interesantes durante toda a clase, ao final, dixéronme que por votación fun elixida para ser a súa madriña. Que bonito, por votación. Debo de ser veñida a cousa, porque estaba entre 3 profesoras diferentes e tardaron case un mes en decidirse. Seguro que me elixiron por a miña altura, capacidade expresiva, ben falar, e fixo que pensaron que, como sempre, estou a dicir parvadas, tamén o faría hoxe. Pobres, non saben ainda o que fixeron, verdade, Sarai? Quero dar as gracias ao alumnado por pensar que eu era citada para esta labor, por pensar que podría facer un discurso emotivo, ameno e divertido. Así, sen presión, Por pensar que unha friki do Departamento de Informática é capaz de facer todo isto sen ter un ordenador diante. Grazas por esta honra, este placer, este marronazo que me fixeches, como dicimos en Arlote Informático, pedazo passing brown, sinto Departamento de Inglés, que me está vendo desde a casa. E agora, cosiña, isto que foi? Por todos os vaciles que os fixen durante estes 2 anos. Porque o listón cos discursos pasados, el de lengua, ou María, la de historia, con súas palabras, e por enriba facer o discurso en galego. Coa maña xeito que eu teño. Leni, Marta, xeito, vale? Pero pilláis? Va, sí, perdón polo meu galego, é lo que hai, vale? Non teño o placer de coñecervos a todos en profundidade, pero se sodes como aqueles que eu teño máis trato, estou segura de que sodes uns amores. E se serve de dato, os profesores dos que falei dixeronme que efectivamente era un gusto darvos clase a todos. A todos, seguro, dixeron. Agora ben, despois de facerlles a montase, que ao final lle la fixen, como non se vou dicir que non, con esa cara tan bonita que teñen, puidenos coñecer máis, mellor, polo menos a parte menos académicamente falando, vendo os seus vídeos e fotos. Algunha, incluso lle pode facer chantaxe. Despois xa falamos de prezos, vale? Non vos preocupedes. Para vos, foron 6 anos, no mellor dos casos, todos temos dereito a algún traspiés, na que o profesorado puido ver como pasabades de ser uns cativos revoltosos, faladores e festeiros, a un adolescentes tamén revoltosos, faladores e festeiros, pero polo menos máis altos, guapos e responsables. E seguramente moito máis festeiros. 6 anos no que compartistes un gran número de horas xogando, estudando, traballando, algúns máis que outros, non miro ninguén, aprendendo, en definitiva, crecendo como persoas. Durante todos estes anos, o profesorado que vos dou clase tive a oportunidade de vervos crecer e madurar. Puideron ver como os valores que vos foron inculcando, tolerancia, respeto, compañerismo, traballo en equipo, esforzo, seminaron en vos e como todos eles os fostes aplicando na vosa vida diaria. Tamén tivestes tempo para facer viaxes, como de Francia en terceiro da ESO, Madrid en cuarto, actividades deportivas co Departamento de Educación Física
co Racing ou Viaxe a neve, Fanny para facer que Cristina non dormisen toda a noite, levou no hospital e todo. Que digo eu, non era mellor levar de festa? Non, digo eu. Así como actuacións musicais, tanto no colexo como no Pazo da Cultura. Quen non se lembra de F, o seu vampiro de Samaín? Tamén fixeches grabacións en Radio Voz ou unha estupenda montaxe musical cun maravilloso bolero que tivestes que repetir ata o infinito máis aló. Ou entrevistas a referentes no sector STEAM, incluso os deu tempo a gañar un premio internacional. Grazas, cachirulas. ¿Vale? En esas excursións e viaxes, moi seguramente, algúns vivestes algunha das vosas primeiras veces. O vosso primeiro mareo en bus, o vosso primeiro voo en avión, a vosa primeira viaxe ao estranxeiro, vosa primeira actuación diante de público, a vosa primeira Coca-Cola con cuxiñas pola noite. Non teño dúbida que recordaredes sempre. Algunha, seguro que ata tamén tivo o seu primeiro bico. De feito, unha cousa que me sorprende as poucas parexas que vin. Eu estou intentando meter baza entre Lista e a Paneira, pero non hai forma. Sei que a Lista ten outras pretendentas, ou está moi solicitado, ou con tanto deporte non ten tempo a nada. Quen sabe? Tamén Pablo e Laura, que aunque eles din que non, eu sei que aí hai algo, que están sempre xuntos a todos lados. Podería decir máis nombres, pero me les vou callar para mí, vale, non vai a ser. E seguindo cos tópicos a meter nos discursos, ou se terminades unha etapa e ante vos abres unha nova, chea de oportunidades e experiencias novas. Algúns estudaredes un ciclo, outros faredes unha carreira, outros buscaredes un traballo e outros aínda non sabedes o que queredes facer. Tranquilo, Agrelo, seguro que tus amigos se deixan salir os juernes universitarios sin problema, non te preocupes. De feito, pensaredes, bueno, en calquera caso, ainda que os vosos camiños agora se separan, moitos manteredes a amizade e sempre recordaredes esta etapa con moito agarimo. De feito, pensaredes, co ben que estaba eu no instituto e tanto que me quixaba o dono da Sabao. Agora é moito peor. Fran, dale aí el... Claro, viene la parte bonita, la parte emotiva ahora. Ahora viene la de las lágrimas, para que vayáis preparando el pañuelo, ¿vale? Si no, yo lloro. No, es audio, solo es audio, no es imagen. Vale. Le das desde el principio. En este punto, quero agradecer o labor dos vosos pais, porque se sodes os rapaces que sodes hoxe, especialmente grazas a eles. Rapaces educados, traballadores, sempre dispostos a colaborar e a botar unha man para axudar nas múltiples actividades que facemos no centro. Sen vos, os vosos fillos, non serían as grandes persoas que son agora. Grazas a vos, nós, o profesorado, podemos dedicarnos académicamente da mellor maneira posible. E podemos disfrutar da súa estupenda forma de ser e de relacionarse con nós que fixeron todo moito máis doado. Falo un nome de todo o profesorado que tivestes. Ter traballado con vos estes anos foi fantástico, porque sodes unha promoción super especial a que temos moito cariño e a que botaremos moito de menos o ano que ven. Promoción como a vosa non a temos todos os anos. Merecedes todo o bo que vos poida pasar, porque sen dúbida o voso momento é agora. Esas espartanas... Gustaríame darvos particularmente as grazas. A pesar da responsabilidade e do mero por querer estar á altura e non defraudarvos, formar parte activa deste día para min significou moito. Moito máis do que vos pensades. Quedarme horas de máis para acompañarvos as saídas, ensaios ou grabacións non o considerei xa máis un problema. Ao contrario, para min foi toda unha delicia poder compartir con vos todos eses momentos de risas, bromas, tensións e amizade que fixeron deste un ano moi especial. E sei, de corazón, que cando recorde estes anos da miña etapa laboral, asomará un gran sorriso a miña cara, porque é grazas a moitos de vos que a palabra docencia cobrou significado para min. E fixestes que mi traballar e darvos clase fosse un auténtico placer. E porque demostrastesme que con algunha sobran as palabras, e que a pesar de idade
Sodes estupendas persoas cun corazón que non vos cabe no peito, os que recordaréis sempre. E cando vos vexo aquí agora, sentados, penso que unha das mellores cousas que puiden facer na miña vida foi darvos clase. Ainda que se penso ben, en realidade, vos fostes os que cambiastes a miña. Para min, este centro, sen a vosa presenza, non será o mesmo. Pensade que eu sempre dicía que sorte que agora teño clase con bacharelato, se tamén cunha man en estribeira. E recordade sempre que o voso potencial é infinito, que sodes vos mesmos os que establecedes os vosos límites, así que non deixedes que ninguén ni nada vos corta as alas e que non vos diga nunca o que podedes ou non podedes facer. Vos sodes os únicos que podedes decidir ata onde queredes chegar, e con traballo, constancia e que son, podedes facer grandes cousas e ser todo aquilo que soñades. Todo. Vivid a vosa vida como se cada momento fose o último. Non desaproveitedes as oportunidades que se vos brindan e, sobre todo, enchida de experiencias, de vivencias, de recordos únicos e de cousas que vos fagan brillar os ollos cando as lembredes. Vivid a vida sen mediocridades nen medo e sede sempre a mellor versión de vos mesmo. E ata aquí chegou a parte emotiva do discurso. Agora imos como a parte amena, vale? Vou facer un minisogo. Quise compartir este momento con outros profesores que vos deron clase durante estes anos e pedinlles que vos gravasen unha mensaxe para emitirose. Pero, evidentemente, como boa informática con ordenador, sonei as voces para que non os podades recoñecer. Entonces, a idea é, os poñerei os audios, tenéis que escoitalo todo e tenéis que intentar adivinar que profesor dixo cada unha, vale? Hola, bonicos. No me falta especial que sois para mí, porque lo sabéis de sobra. Sois una promoción fantástica. Quizás alguna o alguno es un poco toso, pero ¿qué le vamos a hacer? Hay que quereros a todos por igual. Os deseo lo mejor. Espero que se cumplan todos vuestros sueños, porque de verdad lo merecéis. Así que mucha suerte. Bueno, rapaces, cando esteades preparados, empezo eu, vale? Permitidme unha humilde recomendación. Traballade o mellor que poidades. Non esteades tanto que sexa sospeitoso de preguiza ou de contaminación mediática ou de estafa social. Loitade para ser antes que nada persoas, ou as persoas. Persoas con mayúsculas. Persoas que reforcen o común, que reforcen a nosa sociedade. Esforzadevos por despertar ese quixote que eu sei que levades dentro e saíde na procura de aventuras e da vida que sempre soñastes. E, sobre todo, gozade moitísimo da vida. Es intenso y brillo, pues con esta situación que estamos viviendo de la cuarentena no se os va a olvidar nunca, ¿no? Estamos viviendo un momento histórico. Y de todas formas, cuando todo esto pase, volveremos a nuestra rutina, no sabemos si de la misma forma o no, pero bueno, vosotros haréis las pruebas, las cosas que tengáis que hacer para acceder a esas carreras o esos ciclos que queréis hacer. Y lo único que os deseo, que es mucho, es que disfrutéis muchísimo de esta nueva etapa, que es muy chula, que no la vais a olvidar nunca y que la aprovechéis al máximo. Carpe diem siempre. Un besazo. Hoxe quero recordar con vos o camiño que percorremos dende o inicio do curso. Foi un camiño cheo de retos, de momentos difíciles e outros agradables. A gran maioría das clases foron para mí moi satisfactorias. Espero que para vos tamén o fora. Xa sabedes, acordádevos de relacionar os conceptos dos temas. Para o tema de hoxe, os conceptos serían simpatía, interese, alegría, dúbida, futuro, ilusión, soños. Tranquilos, estou segura que os superades, porque sodes un grupo educado, entusiasta, alegre, atento, feliz, sensato.
As despedidas son difíciles, pero algo positivo de cada un de vos, insisto, de cada un de vos, queda comigo, non só no meu recordo, senón tamén no meu corazón. Moitas felicidades. Hola a todos, ¿qué tal os va? Pues sería muy especial para vosotros y me gustaría felicitaros por todo lo que habéis conseguido a lo largo de este curso. Han sido unas semanas y unos meses difíciles donde habéis tenido que demostrar vuestra valía. Ahora a veces habéis desfallecido, pero siempre conseguisteis salir adelante. Recordad esto para la etapa que vais a empezar, porque solo con perseverancia y con ganas vais a conseguir todo lo que os propongáis. Vale, así que ahora fuerza y muy buena suerte y me alegro de haberos dado clase. Un abrazo. Hola chicos, llevo moitos anos dando segundo de bachillerato e sei que isto non é moita presión, pero xa sabedes o que decimos sempre, o importante é chegar ao final. Persoas como vos, con tantos recursos, ides a chegar perfectamente, e iso é o que Bueno, chicos, nada, como sempre, tarde, mal e arrastro, aquí estou eu grabando o vídeo para a vosa graduación en plena crisis do coronavirus. Nada, solo deciros que moita sorte para esta nova etapa que comenzades, sede moi felices, disfrutar da vida e aprender moito. Tedes que prepararvos para o novo futuro que vos espera, pero sobre todo intentando disfrutar e ser boa persona, vale? Bueno, un bico moi grande a todos, vale? Hola chicos, y por fin llegó el gran día. Parecía que no llegaba, pero bueno, ya está aquí. En primer lugar, muchísimas felicidades a todos por haber llegado aquí. Y después que sepáis que os vamos a echar muchísimo de menos. Habéis sido una promoción muy colaboradora, muy animosa, ayudando en todo y eso, bueno, eso va a dejar un gran vacío en el centro, claro que sí. Ahora nos queda desearos que tengáis muchísimo éxito y muchísima suerte en lo profesional y sobre todo en lo personal. Así que desde ahora, desde el principio, vamos desde el principio. Venga, con mucha fuerza, que ya veréis cómo esta vez nos va a salir todo de maravilla. Un besazo. Boa tarde a todas e todos. Noraboa por estar aquí. Foron uns cantos anos nos que compartimos horas de clase, pero que sempre resultaron moi agradables, porque a vosa actitude, comportamento e interese se o fixeron. Quero daros as grazas por eso. Agora só me queda desexarvos moita sorte, moita saúde e que a forza vos acompañe. Hola chicos, hoxe imos co último apartado do curso, o 16.7.20. Tranquilos, non se trata de ningún teorema. Este apartado e todos os que lle seguen tedes que escribilos vos. Pola miña banda, só me queda desexarvos moita sorte en todo o que fagades. E para calquera cousa que precisedes, xa sabedes onde estamos. Unha aperta. Hola chicos y chicas de segundo. Mi mensaje para vosotros hace referencia a la capacidad de esfuerzo y superación que tengáis cada uno. Al hecho de que, aunque ahora estéis cansados y agotados del curso y quizá un poco asustados de lo que vaya a venir después, que tengáis confianza en vosotros mismos, que le pongáis empeño y todo el alma en todo lo que hagáis a partir de ahora y que no admitáis que nadie os diga que no podéis hacer algo, que no podéis hacer esto o lo otro, que hay que luchar, que hay que esforzarse y así conseguiréis todo lo que os propongáis. Mucho ánimo, mucha suerte, os queremos. ¡Mua!
Hola, en este día tan especial para vosotros os quiero desear toda la suerte del mundo. Sé que os va a ir muy bien y sobre todo recordaros que lo que tenéis que hacer es encontrar algo en la vida que os guste, sea lo que sea, para poder pues, sentiros bien en lo que estáis haciendo, en vuestro trabajo, en el día a día. Sois una promoción muy especial, muy especial. Yo he tenido la suerte de trabajar con vosotros cuando erais más pequeños, cuando erais más mayores, y siempre he encontrado entre vosotros gente con mucha chispa, con mucha imaginación, y sin duda sé que os va a ir bien, que tengáis muchísima suerte y un abrazo muy grande para todos. Un día estou encantadísima de ser parte da vosa historia. Mirade, isto da educación é un misterio. Un ritual, ás veces doce, ás veces amargo. Os triunfos, as derrotas, as noites de estudo, os esquemas, as composicións. Todo o que conforma o saber, a verdade, sempre vos axudará a ser máis libres. Probablemente hoxe no fulgor da batalla non o vexades moi claro, pero a experiencia demostrará co paso do tempo que era verdade. É curioso, pero os científicos din que estamos feitos de átomos e moléculas, pero eu creo que realmente estamos feitos de historias. Miñas queridas hormonas andantes, tras un largo camiño recorrido cheo de experiencias de todo tipo, chegades ao final desta etapa. A partir de agora, iniciades outra senda apaixoante con incertidumbres, divertida, con moitas experiencias, pero iso todo xa o sabedes. O único que vos pido é que nunca deixedes de loitar polos vosos sonhos, por moi duro que sexa, que sigades sendo as vosas que xa agora sodes, que non perdades o entusiasmo e ilusión, que gocedes cos pequenos detalles da vida, e sobre todo que non deixedes de divertir todo o que pagades, porque iso depende única e exclusivamente de vos. Botaremos de menos. Vanessa, la otra era... Espera, que no me acuerdo. Rosalina. Vale. Que te ayude, David. Y ahora, para rematar, despois da parte emotiva e da parte amena, queda unha parte divertida, ou polo menos vou intentalo. Pensade que ibas a librar das miñas bromas durante o discurso. Espero que se va, se non me matou antes, como o discurso en galego. Non o falen agora, e agora Marián e Vanessa, coa canción que fixen. Tiña que cantar, non eu, pero bueno, é lo que hai. Vale. Ay. Sí, lo siento, ya aviso antes, ¿eh? Que muy bien nos saldrá. Un momento que coloco esto. Ahí estamos. Con cariño esta canción os dedicamos.
nosotros, vacilando, riendo y buscando diversión. Al compás de 2002 os bautizo el Prestige y para terminar despide el COVID, pues parece que tocó sufrir a mogollón y esta promoción merece lo mejor. ¿Qué más da que Agrelo lleve la contraria? Y que Guille, aunque vagos saque notas, también nos fascina Iria con su cara tan expresiva cuando algo no le mola. La Muni siempre es la más aplicada. O la Leni con sus caras pa' escarallar. El Malpica y de la Cruz llegan con calma, sin problemas, sin histerias, porque aquí no pasa nada. Si quieres algo, pregúntale a Manu o Andrea, que te dirá caso que tenemos a Susi con a Belenda, cuanto más paseando por culpa de Belén. Al compás de 2002 os bautizo el Prestige y para terminar despide el COVID, pues parece que tocó sufrir a mogollón y esta promoción merece lo mejor. Si tu mesa te coge a llamanerea, un folio en cada pata te pondrá. La Cantela es muy cookie enfadada, o el Castro que resulta imposible. Tengo que mirar. Es que cosas en directo, todo cosas que... Me podía haber pillado un estribillo, que si por mí seguís dando palmas. A ver, seguimos. La vecino, aunque engañas muy festeira, a Parapita no le quites su jean. Si hablamos de está el Freire y a Pereira en badminton no le tosen. Pa' probar pide el apuntes a Canedo, a Barrera mejor no preguntar. Si tienes sueño, pregúntale a Lucía, que abre las ventanas para poder despertar. Al compás del 2002 os bautizo el Prestige y para terminar despide el COVID, pues parece que tocó sufrir a mogollón y esta promoción merece lo mejor. Pues voy a parar porque me da pena Freire que esté ahí aguantando esto. Aguanta aquí, pinchamos. Esto queda cutre, pero el pelo que va. Sí, pero así cortando y aguanta. Así está. Vale, seguimos, sí, perdón. Ahí está. Y Lucía siempre va con purpurina. Si quieres algo amable, habla con Luis. Sebas casi se queda sin su coche y para defender un tema Irene sí o sí. Los martes gente se vuelve un skater y Lorena no nos para de imitar. Pa' cantante tenemos a la Andrade, antes de mate come todo y no deja nada. Con la mata cuidadito que se enfada por nombrar a Papiño y su billar. De Gaidita, Dinamita y sus stories y esas publicaciones para Twitter o Instagram. Al compás de 2002 os bautizo el Prestige y para terminar despide el COVID, pues parece que tocó sufrir a mogollón y esta promoción merece lo mejor. Para foto, maquillaje, habla con Fati. Nuria
tranquilo siempre preguntará. Y si la grúa se lleva su coche, Sarai con sus gritos a todos detendrá. F y su dinero nos divierte, con Cotelo otro cojo vamos a tener. Y si ves que notas tus manos muy secas, díselo a Marta Sánchez que una crema va a ofrecer. En exámenes el lista nunca duerme, en historia con María lo hará. Ni que fuese un problema diría la Méndez, y los textos de Basiel Samu los hará. Al compás de 2002 os bautizo el Prestige, y para terminar despide el COVID, pues parece que tocó sufrir a mogollón, y esta promoción merece lo mejor. Y bueno, ya después de toda la brasa que os he dado, creo que ya llega. Así que os vaya bien, ¿vale? Sois una promoción fantástica. Espero que disfrutes mucho lo que queda de noche y que esperamos veros por el centro el curso que viene, que vengáis a saludar, ¿vale? Gracias. E por fin chegamos case a fin desta cerimonia, pois queda solamente o vídeo recordatorio do alumnado desta promoción. Moitísimas grazas a todas e a todos por estar acompañándonos, tanto os que estades aquí como os que estivechedes vendo o acto dentro da canal de YouTube. Esperamos que o pasásedes moi ben e ata sempre. Mucho, pero ya no era hasta terminar, ya lo tengo en mi punto, no me falta ponerlo público.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Korean, I don't know. Baby, not no more. John, I don't know. We don't know. Korean, I don't know. Baby, not no more. John, I don't know. What I said. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Bailando me robó la atención, entrando me encontré la vida. Mucho cuidado, porque no me voy a sacar. Me metí la pista de descansar, y me metí a acelerar. Duro, morena, conmigo. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, baila, baila, bailando. Como un volcán, esta noche es mágica, vamos a bailar. Sé que cuando llega el calor, los chicos se enamoran, es la vista y el sol, acércate de mi deseo, te confesaré. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando más, baila, baila, yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando más, baila, baila, yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando más, baila, baila, yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando más, baila, baila, bailando más. Amigos, para siempre, mi chulo, vuelve my friend. Amigos, siempre, lo planearon ver. No hay la casa, se llama Roca Spring. Amigos, para siempre. I feel your beauty, I'm quite we are about. There's nothing to worry, you won't know what will happen. There's no life, just a summer, Roca Spring. Amigos, para siempre. Hey, no queda tanto por vivir, unos momentos que podremos compartir, eso es vivir, digo. Sé que todo un día partirás, pero también
It's been a long day. Termina esta etapa e ante vos ábrese un mundo novo. Ides a topar moitas pedras no camiño. A vosa misión é ir apartándoas sen cambiar nunca o rumbo. Porque sempre haberá quen trate de desviarvos do voso soño. E que vos diga que estades todos. Non fagades caso. Perseverar e sempre se cumprirá todo aquelo no que credes. En nome de todo o profesorado do Isidro Parga Pondal, queremos desexarvos de corazón moita sorte. La noche no te deja, como pesadas de invierno, te pierdes sonrisas a las que eternos tiempos. Así llegaré un día, camino de quiero mirar las meninas del
Bailamos, ahora sí, bailamos. Bueno, e agora unhas poucas instruccións prácticas son moi importantes. Lembrade que este é o momento de facer as fotos de grupo co profesorado, así como as fotos coas familias. Recordamos que é necesario respetar en todo momento os protocolos de seguridade da COVID en relación coas máscaras. Tamén recordade que debemos axudar a recoller as cadeiras primeiro de poder facer as fotos. Cada un que colla a súa e siga as indicacións de dirección sobre onde colocalas. Grazas a todos. Esperad un momento. Esperad. Dinos por aquí que os profesores que suban para arriba que hai unha sorpresa. Todos os profesores. Unha sorpresa. No. Os profesores, espera. Divina Shaila Leche. Perdón.
contigo hoy. Tu mirada me estaba llamándome. Cuéntame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy a no mandar. Solo con pensar que se ven al pulso.